A vindeira fin de semana alargarase en Taboada ata o luns coas actividades programadas para a celebración do Entroido. Recordar que o sábado e o domingo celebrarase a Festa do Caldo de Osos, con todas as actividades e atos que conleva este evento gastronómico. Deste xeito chegarase o luns. O Concello organizou para a tarde deste día o Entroido infantil e pola noite realizarase o tradicional baile de disfraces para os adultos. Ambas as dúas actividades celebraránse no centro cívico. Como sabedes, nós aquí este fin de semana temos bastante ocupado a nivel de actividades, porque, bueno, xa empezamos o sábado co que os actos da Festa do Caldo de Osos, despois o domingo con todos os actos que hai relacionados coa Festa do Caldo de Osos, e despois nós aquí en Taboada, desde fai moitos anos, celebrase o Entroido o luns, non? Nós o luns a partir das 5 da tarde no centro cívico, haberá un baile de disfraces para os nenos, con xogos, hinchables, nos cales poderán xa todos os nenos participar que desexen ali, apuntándose xa no momento cando entren ali. Haberá agasallos tamén para os nenos e despois ao final remataremos cunha chocolatada, non? Despois, como sempre, tiremos o baile da noite tamén no centro cívico a partir das 11:30 da noite. Este baile é organizado en colaboración, organiza a Comisión de Festas en colaboración con nós, co Concello. E, como dicía, haberá premios para comparsas individuales e parellas como todos os anos. Actuará o dúo Luna, e así son as actividades que temos nós programadas este ano polo Carnaval, a parte do que falábamos, das que hai xa o fin de semana, o sábado e domingo, con motivo da Festa do Caldo de Osos.